rosaliano. Bueno, a pregunta teria que ser outra. Por que a Academia non fai máis actos rosalianos? Se a Academia non fai un acto rosaliano, que institución ten que facer actos rosalianos? Por outra parte, saben vostedes que durante o ano pasado, que terminou concretamente hai 15 días, celebrouse o sesquicentenario do libro Cantares Gallegos, que, como saben tamén vostedes, é o libro fundacional da literatura galega. Pero, ao non ser exactamente este un acto literario e ser unha rola de prensa, é probable que a atención que se lle vai dedicar a ese balance sexa moito menor que se fose un acto literario normal. En todo caso, a Academia quería estar presente clausurando o sesquicentenario, non clausurando o 31 de decembro, que é un día pouco axeitado, e clausurando poucos días despois. Agora, apenas iniciado o ano 2014, a Academia quería erguer de novo a bandeira de Rosalía de Castro. A Academia estivo ao longo do ano 2013 moi presente en moitas actividades rosalianas, e agora quería protagonizar unha actividade, e é a actividade na que hoxe estamos todos os presentes. Sobre Rosalía poderían falar tanto o profesor Monteagudo como a profesora María Xesús Lama como o profesor Anxo Angueira de moi diversos aspectos, pero quen fundamentalmente nos convoca aquí son determinados textos rosalianos, algún inédito, o que xa non é pouco. Pensar que Rosalía morre no ano 1885 e que polas circunstancias da vida aínda queda algún inédito que coa dilixencia de determinados investigadores, de determinados académicos, de determinados amigos, pois acaban de chegar á Academia. E diso máis é do que van falar, en primeiro lugar, o profesor Enrique Monteagudo, en segundo lugar, a profesora María Xesús Lama, e en terceiro lugar, o profesor Anxo Angueira. Bons días, moitas grazas, señor presidente. Do que imos falar na cuestión dos versos, textos poéticos inéditos de Rosalía, primeiro vou explicar un pouco como aparecen, brevemente, e despois en que consisten e a importancia de un deles, o outro presentará a miña colega e amiga María Xesús Lama. Este descubrimento nace de unha parte das actividades do ano pasado en relación coa obra rosaliana, dunha forma moi particular coa idea que tiñamos na Academia de clausurar o ano con un pequeno álbum de escritos autógrafos de Rosalía. Están moi dispersos en arquivos públicos e máis privadas, e ao longo do ano os investigadores que traballamos nos congresos que houve, como o Consello, pois tuvemos bastantes problemas para acceder a estes textos, e isto é o mesmo que foi unha das persoas que fixen traballos deste estilo, nos decatamos da conveniencia, da necesidade de, agora, cos medios digitais que hai, ir recollendo de arquivos, de mans privadas, os manuscritos existentes da Rosalía e ir colocando nun pequeno álbum que tiñamos a idea de comezar a colgar na páxina web da Academia a finais de ano. Para ser concreto, imos falar de dous textos ou dous grupos de textos. Un que vou falar eu agora, que é moi notable, realmente, que é un texto en galego. Digo, é moi notable porque prácticamente non apareceron, primeiro, non existen case autógrafos en galego de Rosalía. Saben vostedes que, por a súa vontade, por vontade dela, as súas fillas queimaron os manuscritos de Rosalía a súa morte. De maneira que queda moi pouco texto autógrafo da Rosalía. En galego, particularmente, pouquísimos. Hai moi poucos autógrafos en galego da Rosalía e apareceron pouquísimos, despois da súa morte, pouquísimos inéditos. Por tanto, isto ten un valor moi especial. E despois, para que se aclare, xa os falará María Xesús Lama, falaremos de un grupo de textos, de varios textos poéticos en castelán, que xo explicará ela, dos últimos anos da súa vida. Este texto en galego, casi por necesidade, é máis ben dos comezos
da súa obra literaria. Atopámolo entre os manuscritos que están depositados na Biblioteca Municipal da Coruña, aquí nesta cidade. Voulle ler o texto porque así son máis concretos, o texto que preparei. No Arquivo Municipal da Coruña consérvase un mollo de folios autógrafos de Rosalía de Castro que, segundo Juan Naya, que foi bibliotecario desta casa, publicou unha obra que se chama Inéditos de Rosalía nos anos 50, que, segundo Juan Naya, foran doados polas fillas da poeta, atendendo a solicitude do alcalde Manuel Casás Fernández, que foi alcalde da Coruña entre o 25 e o 27. Quen, anos máis tarde, presidiría tamén, efectivamente, a Real Academia Galega. Por tanto, as fillas de Rosalía, concretamente Gala, lle dera ao alcalde, a petición deste, uns manuscritos de Rosalía. Algúns destes folios recollen cantares populares, entre os cales atopan varios dos glosados en cantares gallegos. Por exemplo, o famoso Adiós Dios, Adiós Fontes. O que suxire unha datación temperá da súa recolla, alrededor do ano 60, 1860, porque se están cantares que logo se incluíron cantares galegos que aparecen no 63, pois evidentemente foron recollidos pouco antes. Entre este grupiño figura un folio que contén un poema ou un esbozo ou fragmento dun poema en galego da nosa autora que, por razóns que descoñecemos, pasou desapercibido ás distintas persoas que manexaron estes papéis. Comezando, sorprendentemente, por Manuel Murguía, que debeu ser o propietario original e que en xa viúvo deu ao prelo un feixe considerable de poemas inéditos da súa muller. E rematando polos estudiosos que máis recentemente deron noticia ou publicaron textos procedentes deste interesantísimo fondo. Probablemente a razón de que pasara desapercibido é que, como o grosso deles son cantares populares, moita xente, os que se chegaron aí, todos son cantares populares e non foron lendo un por un e cotexando se son cantares populares ou non son. O fermoso texto que damos a coñecer agora é probablemente un esbozo que logo Rosalía completaría ou traballaría máis e que acabaría quizáis formando parte dun poema máis extenso. Así e todo, pode ser lido como un texto completo dunha evidente calidade poética digna da súa autora que presenta un diálogo entre dous namorados, un mozo que fala na primeira estrofa e unha moza que responde na segunda. O estilo, o xeito, o tema lembran fortemente os poemas de feitío popular de cantares gallegos. Pola estrutura dialogada do poema, lembra en particular a composición Cantan os galos por o día, e o seu esquema estrófico, que son coplas de 4 versos con rima consonante nos versos pares, é similar ao das primeiras estrofas de Adiós ríos, adiós fontes, e do poema Miña Santa Marga Morada. Fala primeiro o namorado e di: dincho corazón na man, dincho queridiña enteiro, ca primeiriña esperanza, co pensamento primeiro. Dincho calnero que nace de ilusións brancas cuberto, cada veliño cerrado o teu calor dulce aberto. E responde a namorada: en solitarios herbales era rosiña escondida, solo para ti plantada, para ti solo nacida. E como a frol sensitiva, baixo outra man se pregaba, e solo onde a ti vivía e de ti lonxe marchaba. Hai que aplaudir a Rosalía. Bueno, pues este outro manuscrito forma parte dun grupiño de manuscritos que hai na Real Academia, co que eu fundar por sorte nas miñas pesquisas para a biografía de Rosalía de Castro, e que comprendí na súa trascendencia non puso un traballo aí para editar as cartas de Rosalía, que forma parte do proxecto do Consello da Cultura como Centro da Literatura da Universidade de Barcelona. Bueno, pois aquí neste conxunto hai 4 textos, 4 manuscritos. Un deles un pouco diferente dos outros e contén cantares galegos, que Rosalía facía ese traballo de recoller cantares galegos e de varios
varios manuscritos deste estilo, pero os outros tres teñen relación con En las orillas del Sar, e sobre todo un deles interesanos moito e o que aporta máis novidade, porque dá a idea de que, ou presenta a idea, a novidade de que estaba escribindo un libro novo despois de publicar En las orillas del Sar, un libro que se titulaba Os Trinderías. Rosalianismo. Esta descoberta tan valiosa, para contextualizala no ano que estivemos vivindo, é efectivamente un ramo excepcional para este ano de Cantares, para este ano de Rosalía, para este ano 2013, que supuxo todo un remuiño, toda unha treboada extraordinaria en toda a sociedade galega. Un ano, podemos volver un pouco a vista atrás, inaugurado con aquela alborada do 24 de febreiro, do día de Rosalía, aquela alborada de alegría, aquela alborada de esperanza, que ao final se veu, penso que perfectamente colmada, aquela alborada saudada polos gaiteiros de Galicia e de todo o mundo. Un ano no que se celebrou a Rosalía de Castro emparellada con Vidal Bolaño. Esta parella puido bailar aínda máis do que bailou, pensando sobre todo en que Vidal Bolaño era tamén profundamente rosaliano co seu agasallo de sombras e a súa Rosalía que montou de Otero Pedraño. Un ano que nos dixo a todos non só que Cantares e Rosalía están vivos, sino que tamén estamos vivos nós, que está viva a sociedade galega, que a raíz de ver os innumerables actos en todos os ámbitos, en todas as esferas, no mundo académico, no mundo escolar, no mundo institucional, nos centros sociais, no mundo da creación literaria en prosa, da creación literaria en verso, da música popular, da música folk, da música culta, da música rap, etc. Moi agradecido ás señoras periodistas, señores académicos, miñas donas, meus señores, a miña felicitación ao profesor Monteagudo, a profesora María Xesús Lama e ao profesor Anxo Angueira. Quero todo claro. Muchas gracias. Levanta esa moción.